O xeito desta roda de prensa é dar a coñecer a análise da situación da formación profesional e das alternativas que propomos desde a CIGA Ensino e ante o panorama neste momento pois da formación profesional fundamentalmente regrada na Galiza, non? Bueno, o actual ordenación da formación profesional está fundamentada nun marco xurídico que provén do ano 2002 da Lei de Cualificacións e Formación Profesional, que fora promulgada polo Partido Popular, que nese aquel momento o PSOE pois, votara en contra e que nese momento se comprometera a modificar se chegaba a ter ostentar o Goberno do Estado. É cuestión que, como todo mundo coñecedes, non se levou a cabo. Polo tanto, ese é o marco normativo, o marco xurídico que temos neste momento, non? E que nos podemos decir que desde a CIGA Ensino pois que o caracterizamos realmente de tres elementos que podemos decir que impregna toda a formación profesional. Un é a centralización. É dicir, esta lei é todo o que emanou de aí, o decreto de creación dos centros integrados, mesmamente a proposta que está hoxe encima da mesa a respeito de que son os centros de referencia nacional, que van ser centros dependentes do MEC, pero con enclaves evidentemente nos distintos territorios, ten unha visión centralista do que é a administración educativa. Así, os centros integrados mesmamente pois, recollen a obriga que teñen as comunidades autónomas dun modelo de tipoloxía de centro, non xa de que teñen que ofertar, que modalidade de formación profesional teñen que ofertar, senón que tamén recolle que tipoloxía de centros se teñen que levar a cabo. No seu día, a CIGA Ensino recorreu este Real Decreto, que foi emitido a trámite polo Tribunal Supremo e que estamos á espera aínda de coñecemos aínda a sentencia, non? Pero, por outra parte, esa centralización tamén se amosa, no que vos decía antes anteriormente, no que é, pois, esa proposta de centro de referencia nacional, non? Isto, evidentemente, entre aspas, non? Outra das características do marco actual e do modelo de formación profesional é a liquidación da xestión democrática dunha parte dos centros que seguramente van ter unha relevancia importante, que son os centros integrados da formación profesional, que son centros que, en parte, ten os tres subsistemas de formación profesional, é dicir, a regrada, que é a que encaminhada a adquirir os títulos de título superior ou título de grado superior ou título de técnico, é dicir, de grado medio, e, por outro lado, a ocupacional e a continua. Eses centros son os que imparten eses tres subsistemas, neste momento na Galiza son 40 centros os que hai. Pois, ben, liquida esa xestión democrática na medida que os cargos directivos van ser nomeados por libre designación, polo tanto, sin ningún tipo de participación da comunidade escolar, e, por outro lado, pois, mesmamente desaparece o Consello Escolar e crease un Consello Social, non? Polo tanto, liquídase o que viña sendo a xestión democrática nos centros de formación profesional, non? Tamén, outra das características é a privatización do que é a formación profesional. Tanto a Lei de Cualificacións da Formación Profesional como os decretos que desenvolve, por exemplo, facemos outra vez referencia ao decreto de centros integrados que acaba de publicarse na Galiza e que recolle, reproduce exactamente o que era o decreto que nós temos recorrido, pois posibilita de que poida haber centros concertados integrados, cando son centros que van supostamente teñen unha función de ser centros de referencia, centros de importancia de distintas familias profesionais e que, sen embargo, pois eso cabe a posibilidad de que sean concertados, non? Pero tamén unha das características que ten neste momento o sistema de formación profesional na Galiza afundar máis no que é a súa privatización na medida en que neste momento os centros concertados ou centros privados teñen un límite de alumnos por aula de 30 alumnos por módulo, é dicir, 30 alumnos como máximo. Nos centros públicos ese é o criterio xeral, pero vese reducido a 22 en certos ciclos formativos que evidentemente teñen unha componenda de privacidade e que, polo tanto, necesitan disminuir ese número de alumnos porque senón sería un perigo. Que ocurre? No seu día houve unha normativa
que desenvolvía a posibilidad de desdoblar estes ciclos formativos. Esa normativa desapareceu e a administración o que fixo foi rebaixar de 30 a 22 certos ciclos formativos, pero só no ensino público. Se iso lle engadimos neste momento a limitación de que en ningún centro, só hai 14 excepcións, en ningún centro se pode impartir máis dun grupo dun ciclo formativo e por localidade, vense esa localidade de Vigo, a Coruña ou Santiago, ou unha localidade máis pequena, non pode haber máis dun grupo de un ciclo por cada localidade. Pero esa limitación somente está por un sino público, non está por un sino privado e concertado. Como despois pois explicará Consuelo máis detalladamente, veremos como esa exigencia pois evítase nos centros privados concertados e que, sin embargo, tenas os centros públicos, non? O que supón, pois, na práctica, unha privatización, porque supón orientar realmente o alumnado cara aos centros concertados ou ben cara aos centros privados e que ten que pagar o seu bolsillo, non? Por tanto, estamos tamén ante unha oferta, desde o noso punto de vista, desequilibrada e insuficiente nalgúnas familias profesionais, non? A subvención nun tramo educativo posobrigatorio para nós non ten ningún tipo de xustificación e que, polo tanto, necesítase unha mudanza importante e radical neste sentido, non? Estamos a falar de 13 millóns e medio de euros que van nos orzamentos de 2008, pero que ano tras ano se están trasladando ao ensino privado concertado na formación profesional, cando son carencias, necesidades e mesmamente oferta escasa e reducida no ámbito público, non? Por lo tanto, estamos ante unha actuación da nova Consellería de Educación que non é unha actuación, podemos decir, con valentía e con decisión para reducir estes concertos, que supoñen neste momento case 65 unidades de ciclos medios concertados e 26 de superiores, con unha subvención do 100%. Non? Naquelas localidades que hai oferta privada, concertada e pública, que son as cidades, Agaspo e Santiago e alguna máis, pero son fundamentalmente as cidades e vilas grandes, que despois pois, Consuelo xa explicará, decía que nese momento, nestes localidades que se imparte privada, concertada e pública, a concertada triplica o número de plazas da pública. No grau, por poñervos un exemplo, a concertada de grau medio ten 1920 alumnos e unidades 65, mentras que na pública, grado medio, estamos a falar nas localidades que hai oferta da pública e concertada, alumnos son 656 e unidades 26. No ciclo superior, na concertada, pasa a 700 alumnos e 24 unidades, mentes que na pública, 530 alumnos e 19 unidades. Isto dános un pouco, demostranos un pouco a situación que se está a vivir neste momento. Ou, por exemplo, como as cidades de Vigo e A Coruña, teñen maior oferta de formación profesional sumado, privado, concertado e privado, que a pública, non? Ou como hoxe se podrían suprimir 10 ciclos nos centros privados concertados, que pagamos todos, sin que ese alumnado tuvera problemas para ser recolocado na mesma localidade nos centros públicos, non? Isto tamén, o que nos ven a demostrar, é un pouco a insaciabilidade da patronal destes centros na medida que saiu a palestra en contra da supresión de 16 unidades concertadas neste curso, pero que non decía que no ensino público suprimíronse 19 por falta de alumnado, non? E, por tanto, desde a CIGA Ensino, pois, reclamamos da Consellería un impulso á formación profesional pública, que para nós é necesario, pois, primeiro, unha nova ordenación da formación profesional na Galiza que contemple, en primeiro lugar, unha oferta suficiente e gratuita na rede pública, con un sistema de becas, de residencias, etc. Sabemos que a formación profesional non se pode chegar, dice outro, ao domicilio de toda a ciudadanía, pero sí que ten que impedir que realmente se atúe de maneira que se agrava máis aínda ben a procedencia social do alumnado ou ben tamén o lugar de residencia.
ningún alumno que queira facer, estudar un ciclo formativo debe ter limitación no noso país. Para iso, é evidente que ten que haber outra política diferente de becas e mesmo momento de residencia para que les que viven nun lugar que é explicable que non haxe un centro de formación profesional. Non? Emplear a oferta, ampliar a oferta naquelas familias máis demandadas e de importancia socioeconómica para o país. Malamente se pode desenvolver un país se non ten unha formación profesional encardinada e ao servicio de, do que deben ser os sectores máis dinámicos, máis productivos e máis importantes socioeconómicos para o noso desenvolvemento. Suprimir, evidentemente, os concertos nestes tramos educativos, posibilitar a impartición de máis dun grupo por ciclo e localidade, establecer de novo os desdobres para os ciclos formativos que realmente o necesiten, e tamén un plano de formación para o profesorado nos novos ciclos que, como despois explorar Consuelo, se van a poñer en vixencia. Non? E recuperar a xestión democrática e o carácter público para todos os centros, nomeadamente os centros integrados, que nos evidentemente non damos perdida a batalla, a pesar da normativa restrictiva que temos aí para que haxa unha xestión democrática neles, porque vai en beneficio do ensino público, en beneficio tamén da calidade de ensino. Non? E tamén, como propostas, debes empezar a impartir por nos centros públicos un curso de preparación para a prova que dé acceso aos ciclos medios e superiores. E bueno, e tamén pois que se supriman os ciclos que que non se hasta que se remate o prazo da matrícula, pois realmente que non se leven a cabo a supresión de ningún ciclo, que foi o que ocorreu o curso pasado e que imposibilita de alguna maneira que en algún ciclo meramente se pode impartir para o curso siguiente por pecharse antes a matrícula. Estas son, bueno, algunhas das cuestións que nos vemos como fundamentais e primordiais para actuar na formación profesional. Estamos a falar dun nivel educativo que se nos apresenta todos os días como con propaganda para que o alumnado pois acceda a esta formación profesional, pero que moitas veces ves imposibilitado. Non? Eu, pola miña parte, nada máis, bueno, cedo a palabra a Consuelo Campos, que é a responsable de formación profesional da Executiva da CIGA Ensino. Moitas grazas.